Nos a obra estábamos a favor en canto a que mellore a imaxe da vila e a mobilidade, pero que o que non entendemos é por que ese cambio na ubicación da farola non aporta nada, non aporta ningunha millora e o que fai é encarecer a obra. Por lo tanto, non entendemos ese empeño en cambiar a ubicación dun elemento simbólico. O único que fai é que a estrada pois, perda identidade e que encarezca a obra. Entón, pois non ten ningún sentido. Creemos que este goberno solamente está para intentar facer obras faraónicas con cartos públicos que non lle doi absolutamente nada a gastalos, en vez de xestionar e de, con menos recursos, facer máis. Por lo tanto, non entendemos esta maneira de actuar. Pensamos que ao marcharse López Campos, pois que Gonzalo Louzao pois iba a ter unha xestión un pouco máis eficiente, sobre todo nestes momentos de dificultades económicas polos que está pasando o Concello da Estrada, pero polo que se ve, pois non lle importa nada, deixa manga ancha para que as empresas pois diseñen a nosa vila sin ter en conta pois, os símbolos.